Multitudinaria manifestación en Pontevedra dos veterinarios para amosar a súa oposición ao novo decreto impulsado polo Goberno Central. A norma limita a distribución, prescripción e uso de medicamentos veterinarios e mesmo obrígalles a declarar os antibióticos prescritos en animais de compañía. Denuncian que dificulta o seu labor profesional e pon en perigo a saúde das mascotas ao seu cargo. Que tal, saúdos? A área sanitaria de Pontevedra e o Salnés ten máis dun 95% das camas de hospitalización ocupadas. A situación vén dada polo elevado número de casos que se están a rexistrar de infeccións respiratorias, principalmente de gripe A. Por iso, explicou o xerente José Flores, mantéñense abertas a totalidade das camas de hospitalización convencional. Asegura que non hai risco de colapso. A Rúa Condesa en Ribadumia xa está a pleno rendemento. A vía foi obxecto dunha remodelación integral grazas a un convenio entre o Concello e a Deputación de Pontevedra que supuxo un investimento de máis de 700.000 euros. O alcalde aproveitou para criticar a oposición por ter cuestionado no seu día o proxecto. Ribeira busca o apoio de Solo Empresarial do Atlántico pro desenvolvemento do futuro parque empresarial. O goberno local mantivo un encontro coa xerente desta entidade para dar un pulo definitivo a esta actuación que leva tempo paralizada. SEA comprometeuse a elaborar unha proposta que permita solucionar os problemas que arrastra o polígono. Encontro do Consello da Cultura Galega en Boiro. O Pazo de Goián acolleu unha xornada para analizar o acceso á cultura como un dereito en colaboración cos axentes culturais, entidades asociativas e institucións públicas. Ducias de representantes da cultura na provincia deronse cita nesta xuntanza. Trátase do primeiro dos 4 encontros deste tipo que se van celebrar por todo o país. E a Coral Xuntanza de Meis vai actuar en Lanzarote, coincidindo co seu 30 aniversario. A formación ofrecerá unha actuación este vindeiro sábado en Puerto del Carmen. Para a ocasión, a Coral Xuntanza está a preparar un completo repertorio con temas galegos e mesmo unha adaptación dunha popular canción canaria. Con todo isto comezamos, están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. Multitudinaria manifestación a celebrada esta mañá en Pontevedra. Numerosos profesionais veterinarios acudiron á convocatoria para amosar a súa oposición ao novo decreto impulsado polo Goberno Central. A norma limita a distribución, prescripción e uso de medicamentos veterinarios e mesmo obrígalles a declarar os antibióticos prescritos en animais de compañía. Denuncian que dificulta o seu labor profesional e pon en perigo a saúde das mascotas ao seu cargo. A protesta estaba convocada a nivel estatal. Máis dun 100 de persoas, a maioría profesionais veterinarios, manifestáronse hoxe en Pontevedra. Atendían a unha convocatoria a nivel estatal para amosar o seu rexeitamento ao Real Decreto 666/2023, que regula a dispensación e o uso de medicamentos nas súas clínicas. Que a partir de xaneiro obligaba tamén os veterinarios que traballan con animais de compañía pois a declarar os antibióticos prescritos, non? Esta obriga vai máis aló do que marca Bruselas, do que marcan os regulamentos, non? Foi, pois, evidentemente, a cuestión que fixo xa pois, o lema, no? O hashtag que temos que de vets basta. No? Se modifique un Real Decreto que é un ataque absoluto á profesión veterinaria, limita o criterio clínico, a toma de decisións a hora de tratar un animal en base a coñecemento e obliganos a tratalo en base a documentos administrativos, digamos, algún orden de indicacións basadas en fichas técnicas de laboratorios, de produtos de laboratorios que non están actualizadas, que están obsoletas, e que en calquera caso siguen omitindo o criterio clínico, que é para o que estamos formados os veterinarios. Denuncian que esta norma supón unha carga burocrática inasumible para as clínicas, ademais de anular o criterio facultativo dos veterinarios. No caso dos antibióticos particularmente, que por eso pedimos a derogación do sistema Presvet, é dicir, temos que comunicar cada prescripción de antibiótico, temos que comunicala incluindo unha serie de campos e de requisitos innumerables e que non melloran a eficacia
do que se persigue, que é a loitar contra a resistencia dos antibióticos. O decreto establece 4 niveis de tratamento. En base a isto, os profesionais teñen que ir aplicando sempre dende o primeiro ata o último. Unha norma que deixa de lado o seu criterio, encarece os tratamentos e provoca moitas demoras que poden poñer en perigo a vida do animal. Nos din incluso unha orden de como temos que tratalos, incluso aplicando inicialmente un tratamento que clínicamente sabemos que non vai ser efectivo para poder utilizar o seguinte, ou, como che digo, tendo que traballar con medicamentos incluso que están destinados para outras especies que non sabemos que podemos, ou incluso para humanos, e non lo limitan a cascada de prescripción, e, polo tanto, non podemos seguir a normalidade do proceso e retrasan o inicio dos tratamentos. E a veces ese retraso é perigoso. Este decreto foi a pinga que encheu o vaso, pero os profesionais veterinarios levan anos con numerosas demandas sobre a mesa. Entre elas, que a veterinaria sexa considerada como unha profesión sanitaria, que se convoquen prazas de formación sanitaria especializada a licenciados en veterinaria ou a baixada do IBE actual, que se sitúa no 21%. No ano 2012, o IVA dos establecementos veterinarios subiu do 12 ao 21%, do 10 ao 21%, porque foi un ano, non? En aquel momento justificouse pois, que era un momento de crisis e a necesidade de fondos, pero dende aquela levamos 13 anos. A concentración desenvolveuse diante da subdelegación do Goberno. Despois desprazáronse ata a Rúa Michelena, ás portas das oficinas da Administración Xeral do Estado. Ademais, houbo peches parciais das clínicas veterinarias. Viámoslo tamén en portada, a área sanitaria de Pontevedra e o Salnés ten máis dun 95% das camas de hospitalización ocupadas. Así informou hoxe o seu xerente. A situación ven dada polo elevado número de casos que se están a rexistrar de infeccións respiratorias, en especial de gripe A. Por iso, explicou José Flores, mantéñense abertas a totalidade das camas de hospitalización convencional e non hai risco de colapso. A piques de rematar o mes de marzo, as infeccións respiratorias elevan ata o 96% a ocupación das camas da área sanitaria de Pontevedra e o Salnés. Son casos principalmente de gripe A. No hubo ese pico que esperábamos de gripe, que siempre se nos anuncia. Lo hemos sostenido con menos impacto, pero durante mucho más tiempo. Y a día de hoy, insisto, todavía tenemos mucha gripe A, cosa que es anormal en esta época. De feito, nos últimos meses, a ocupación media das camas de hospitalización está a roldar o 80%. Flores sinalou tamén o incremento de pacientes con patoloxías crónicas que, ao presentar complicacións, requiren de ingresos máis prolongados. También estamos viendo que hay mucha más patología crónica que tienen complicaciones y que hace que tengan ingresos más prolongados y que gente que antes a lo mejor podía ser alta desde urgencias ahora necesita un ingreso y que los ingresos, insisto, en vez de durar pues 7 días pueden durar a veces el doble y eso hace que, bueno, lógicamente la ocupación por estancia media y por número de ingresos, aunque el número de ingresos no sea muy mayor, sí que llegamos al 100% de ocupación de la hospitalización, ¿no? Ante esta situación, a área sanitaria mantén abertas o 100% das camas. Ademais, tomáronse decisións extraordinarias como a apertura do espazo M3 no Hospital Provincial. Tenemos ahora mismo disponibles el 100% de las camas en este momento. Aquí ya sabéis que también tenemos esa limitación infraestructural, que por eso estamos construyendo un nuevo hospital y hace que, bueno, despleguemos pues lo que llamamos aquí M3, que es en este hospital provincial una planta de interna que ponemos a disposición de los pacientes cuando necesitamos mayor capacidad hospitalaria, que este año lleva abierta desde antes de final del año 24 y lo mantenemos de forma sostenida. Y luego también, bueno, hemos abierto otras estancias, sobre todo que le permitan drenar al servicio de urgencias pacientes. Así as cousas, o xerente sinalou que non existe risco de colapso nos 3 hospitais da área sanitaria e asegurou que a alta ocupación non alterou a súa actividade normal. De momento no, mantenemos la actividad quirúrgica plena, tanto lo que es autoconcertación como la actividad ordinaria quirúrgica, igual que consultas y pruebas, y lo que sí derivación de pacientes entendidos como tal, no, siempre defendemos que nosotros somos un área sanitaria, 3 hospitales, y nosotros ingresamos en los 3 hospitales, más el cuarto que es Quirón, en ese convenio que tenemos con ellos, el acuerdo marco, que sí que hay pacientes que están encajados dentro de eso y que se siguen derivando de forma sistemática y convencional, ¿no? José Flores apuntou que esta situación se está a dar en toda Galicia, coa excepción de áreas sanitarias como Ferrol ou Lugo, que se ven favorecidas, dixo, pola dispersión da poboación.
Bueno, pois o xerente asistía hoxe ao acto que se celebrou diante do Hospital Provincial en Pontevedra para conmemorar o Día Nacional do Transplante. Ali, xunto ao monumento doante, instalou unha mesa informativa Adrovia, Asociación de Doantes e Receptores de Órganos de Vigo. Os participantes destacaron a importancia da doazón de órganos para salvar vidas e da información para rematar coas reticencias que aínda existen. De gente que está enferma y que es un tratamiento pues el mejor que hay hoy en día, ¿no? Tenemos un medio de por vida grande, a lo mejor de 30 a 40 años, ¿no? Yo, por ejemplo, estoy trasplantado y voy a hacer 28 años que estoy trasplantado de vivo, de hígado, y es pues un milagro de vida enorme, ¿no? Una vez que estás muerto y después te salvan, pues por eso me dedico a esto y siempre me dedicaré a esto, poder salvar vidas. He empezado desde el año pasado con un protocolo de donación, como sabéis, en asistencia controlada. Este año ya llevamos 2, con lo cual nos encontramos muy orgullosos, tanto por las familias, lógicamente, como los receptores de esos órganos y como estructura sanitaria, ¿no? Que es lo que queremos, en definitiva, promocionar en cuanto a que donar en asistencia controlada es dar vida también, mucha más vida, si cabe, porque son momentos complejos, ¿no? Donde la familia tiene que aceptar, bueno, que hay que hacer una limitación de la vida de ese paciente porque ya no tiene otra oportunidad, pero le podemos dar la oportunidad de esos órganos que ellos nos ceden, pues que haya otros pacientes que puedan seguir viviendo, ¿no? Pues damos charlas en los coles para que los chavales pues que son más receptivos lo vayan conociendo, pero siempre les decimos que lo hablen con su familia para que se hable del tema, porque muchas veces es que no se quiere hablar y eso es lo que luego a lo mejor perjudica a la hora de decidirse. Pero realmente, yo animo a todo el mundo a que lo piense, porque luego puede ser donante el que puede ser, no puede ser cualquiera, pero por lo menos tener esa intención, porque das vida a otras personas y realmente pues a la persona fallecida no le va a repercutir en nada más, ¿no? Seguimos na cidade de Pontevedra. Ali a Policía Local detecta un incremento dos aparcadoiros indebidos en prazas reservadas a persoas con mobilidade reducida. Entre os pasados días 17 e 21, o Concello puxo en marcha unha campaña especial de control destes espazos. Os axentes controlaron 176 vehículos aparcados. Deles, 24 utilizáronos de xeito incorrecto, é dicir, case un 14%. 15 carecían da tarxeta correspondente. Os outros 9 empregaban unha que non era válida. En 3 casos caducara, en 4 tratábase dun uso fraudulento porque estaba a utilizar unha persoa que non era titular, e nos 2 restantes xuntábanse esas 2 infraccións. Dende o Concello advirten que dende a pandemia detectaron certa relaxación na cidade respecto do uso destas prazas de aparcadoiro reservado. Pero non ter tarxeta e aínda así aparcar nunha praza reservada a persoas con mobilidade reducida nos parece especialmente grave. E aí sí que imos a estar, como sempre, en riba, porque, unha vez máis, a maior parte da xente cumpre. Neste caso, estamos falando de un colectivo especialmente sensible e nunha cidade especialmente sensible coa accesibilidade. Co cal, imos a manternos en riba e se fai falta facer máis campañas específicas, volverémolas a facer e en todo caso estaremos pendientes no día a día e no traballo ordinario dos axentes que están controlando as rúas de Pontevedra. Curioso achado do alcalde de Cuntis nun dos habituais paseos polas parroquias do municipio. Manuel Campos localizou case 200 bolsas de marihuana na zona de Vilariño. Conta o rexedor que circulaba no seu coche cando viu unhas bolsas de cor verde. Parou, abriu unha delas e localizou unha planta de marihuana. Campos deu parte á Garda Civil, que xa iniciou as pesquisas para dar coa orixe que aínda se descoñece. A teoría do alcalde apunta a que as bolsas foron abandonadas na noite do sábado pro domingo, xa que non foi ata ese día cando un veciño as viu na zona. Creen que foron deixadas polo seu propietario despois de que fora descuberto coa droga.
A Mancomunidade do Salnés presenta o seu orzamento máis alto dos últimos 20 anos. As contas do organismo comarcal para 2025 superan os 9 millóns de euros. En comparación co presuposto do ano 2024, esas contas medran máis dun 58%. Esta mañá o presidente comarcal explicaba que o incremento destes orzamentos débese á previsión dunha maior captación de fondos. Esas subvencións, esas aportacións que chegan de outras administracións precisamente para mellorar pois o que pode ser a nosa comarca neste presuposto xa se ve un pouco reflexado e aí se ven precisamente pois eses 4 millóns e pico, 5 millóns de euros máis que anos anteriores. E non queda aí, porque seguimos traballando precisamente para facer novas inversións na mancomunidade que ao final teñen que beneficiar pois a toda unha comarca. E nos quedan pendiente pois traballar en tema de augas municipales, no que é a depuración, no que é precisamente o aforro enerxético, é dicir, nos queda moito traballo na mancomunidade e isto, digamos que eu creo que o inicio precisamente este presuposto reflexa un pouco o que estamos levando a cabo, as distintas actuacións que vamos a estar levando a cabo na mancomunidade. Llámalo en titulares, a Rúa Condesa de Ribadumia xa está a pleno rendemento. A vía foi obxecto dunha remodelación integral grazas a un convenio entre o Concello e a Deputación de Pontevedra que supuxo un investimento de máis de 700.000 euros. Ademais da creación de novas beirarrúas e a renovación dos servizos, fixéronse dúas áreas de estacionamento, unha delas pensada para que os autobuses do colexio poidan deixar a recoller a rapazada. Esta mañá percorreu esa rúa o presidente da Deputación que avanzou unha nova actuación no acceso ao colexio Julia Becerra Malvar. Esta é a nova imaxe da contorna do colexio Julia Becerra Malvar de Ribadumia. As obras da Rúa da Condesa acaban de rematar logo dun investimento de 700.000 euros financiadas o 70% pola Deputación de Pontevedra. A actuación supuxo a renovación de todos os servizos, beirarrúas máis amplas e novas zonas de estacionamento. O presidente provincial percorreu esta mañá a vía xunto co alcalde e membros do goberno local. Aquí, pois, cabe dar os parabéns. Parabéns a todos esos que fixeron o traballo técnico previo para chegar a este punto. Tamén o tesón que cando hai actuacións deste tipo, pois pode haber certo revuelo social, que logo as cousas van ao seu sitio onde teñen que ir, porque estou por seguro que ver, e non os coñezo, pero os que protestaban ou non lles gustaban esta actuación, si hoxe lles din, oye, mira, volvemos a como estaba antes, non os deixamos así, seguramente pois que xa non quererían. Tamén amosa a súa satisfacción o alcalde de Ribadumia, pero con críticas á oposición por ter cargado no seu día por como se estaba a xestionar esta obra, financiada agora a través dun convenio, pero moi polémica no seu día por ter perdido fondos provinciais tanto do Plan Agora como do REACPON. Este proxecto por parte da oposición, daqueles que dicían que non se iba a facer, pois hoxe é unha realidade. Incluso nos convocaron naquel momento pois un pleno extraordinario para criticar dicindo que isto que non se levaba a cabo, etcétera, etcétera. Bueno, pois hoxe é unha realidade. Esta realidade non se consigue dun día para outro. Esta realidade se consigue traballando día tras día para que se culminen os feitos. Da obra salientan a mellora da seguridade viaria na contorna escolar. Tamén fixeron fincapé nas dúas novas bolsas de estacionamento que se crearon. Esta na que os autobuses poden deixar a recoller os nenos do colexio e esta outra que obrigou a demoler as antigas instalacións de protección civil, agora de forma provisional na Casa da Cultura de Besomaño. Sobre as futuras instalacións da agrupación, o alcalde di que están a buscar unha localización definitiva. O Concello de Ribadumia está traballando tamén precisamente con Protección Civil para buscar unha ubicación pois xa un pouco definitiva e darlle esa estabilidade pois tamén que necesitan, porque non se hai que olvidar de que son precisamente pois voluntarios que fan un traballo moi importante e polo tanto pois evidentemente pois dentro do equipo de goberno temos que traballar para esa estabilidade e que fagan a súa función pois evidentemente da maneira máis loable e máis fácil posible. A visita do presidente provincial deixa tamén outro anuncio en Ribadumia. Luís López avanzou que se van investir outros 700.000 euros nunha nova humanización nesta área anexa á zona na que xa se actuou. E o Concello de Ribeira está a cometer a pavimentación da Rúa dos Curros en Castiñeiras, un proxecto de preto de 90.000 euros enmarcado no Plan de Obras e Servizos da Deputación da Coruña. As obras que estarán rematadas ao longo desta semana veñen de satisfacer unha bella demanda veciñal ante o mal estado que presentaba o Firme.
O alcalde de Ribeira visitaba esta mañá as obras de pavimentación da Rúa dos Curros e dous ramais axacentes en Castiñeiras. O Concello inviste preto de 90.000 euros nesta actuación tan demandada polos veciños, posto que o último asfaltado realizouse hai máis de 2 décadas. Unha obra moi esperada polos veciños e veciñas da parroquia, xa que levaban máis de 23 anos sen desfrutar dunha nova pavimentación que ao longo desta semana quedará concluída. É un investimento que facemos dentro do Concello de Ribeira por máis de 88.000 euros e que se suma a outros investimentos que levamos feito ao longo dos últimos meses na parroquia de Castiñeiras. Entre eles, o recentemente inaugurado Paseo dos Mosqueiros ou a remodelación do litoral da Meixida que dará comezo en abril. O importe total destas actuacións ascende ao €500.000. Acabamos de rematar as obras de renovación do Paseo dos Mosqueiros, un investimento de máis de 210.000 euros, e tamén ao longo do mes de abril empezarase a pavimentación e a renovación do Paseo da Meixida, cun investimento de máis de 163.000 euros. Por tanto, estamos investindo na parroquia de Castiñeiras máis de 460.000 euros para que a veciñanza poida desfrutar dos seus espazos verdes, das súas zonas de ocio, pero tamén para que teñan servizos renovados, nomeadamente aqueles que teñen que ver con servizos básicos, como é a dotación de auga potable, saneamentos ou a pavimentación, que neste caso estamos facendo nesta zona. O Goberno local de Ribeira busca o apoio de Solo Empresarial do Atlántico para o desenvolvemento do futuro parque empresarial. O alcalde Luis Pérez Barral xunto coa concelleira de Economía e Facenda, Herminia Pouso, mantiveron un encontro coa xerente desta entidade, Beatriz Sestallo, coa finalidade de dar un pulo definitivo a esta actuación que leva tempo paralizada. A delegación ribeirense entregoulle a responsable da SEA o proxecto de urbanización para o seu estudo e análise e ver así as súas posibilidades. Na reunión, Beatriz Sestallo comprometeuse a elaborar unha proposta que permita solucionar os problemas que arrastra o polígono, citándose para unha nova reunión no mes de abril. Pola súa banda, o alcalde destacou a importancia de avanzar na viabilidade do novo polígono e poder dar resposta á alta demanda de solo empresarial na zona, atraendo a novas empresas e contribuindo así á xeración de emprego. E seguimos en Ribeiro. O Partido Popular levará ao vindeiro pleno municipal unha moción na que se solicita ao Concello que pida ao Ministerio de Vivenda a través da Sareb a cesión á Xunta dunha parcela de preto de 3.000 metros cadrados situada na Avenida da Coruña para construir ali vivendas de promoción pública. A voceira desta formación, Mariola San Pedro, mantivo unha xuntanza coa conselleira de Vivenda, María Martínez, para precisamente abordar este proxecto solicitando o apoio da Xunta para poder dar solución á actual falta de oferta inmobiliaria no municipio. Bueno, están os integrantes da Coral Polifónica Xuntanza de Meis preparando nestes momentos seguramente as maletas porque marchan para Lanzarote, teñen ali un concerto este vindeiro sábado. Vémolo despois da publicidade. Aquí estamos nas novas en Canal Rías Baixas. Representantes do municipio de Tarrafal, en Cabo Verde, visitaron Boiro no marco do proxecto de apoio ao desenvolvemento económico local do municipio do Tarrafal, do Fondo Galego de Cooperación e Solidariedade. Ademais de ser recibidos no Concello, a delegación caboverdiana tivo tempo tamén de visitar varias empresas da localidade vinculadas ao sector do mar. O alcalde de Boiro, Xosé Ramón Romero, e os edís de Política Social, Raúl Treus, e Medio Ambiente, Olga González, foron os encargados de recibir no Concello a esta delegación do municipio caboverdiano de Tarrafal, encabezados polo seu alcalde, Xosé dos Reis, e o concelleiro de Agricultura e Sanidade, Osvaldo Chantre. A visita enmarcábase no proxecto de apoio ao desenvolvemento económico local do municipio de Tarrafal, do Fondo Galego de Cooperación e Solidariedade. Durante a recepción, o alcalde boirense convidou o seu homólogo de Tarrafal a asinar no libro de honra do Concello e posteriormente fíxolle entrega de varios agasallos. Isto ven a través do Fondo de Cooperación Galego para ver como se está traballando a nivel de pesca aquí na zona, e para nós é un orgullo, unha satisfacción por recibir ao alcalde e máis o concelleiro a ver, a conocer Boiro e ver o ben facer que facemos no sector da pesca. Para nós é um imenso prazer estar aqui no município de Boiro, sobretudo
estando a nossa delegação aqui na região de Galiza, no quadro de uma parceria com o Fundo Galego e trabalhando sobre o projeto de desenvolvimento econômico local com enfoque essencialmente no setor primário, no setor da pesca. Quisemos vir cá também para poder conhecer em loco as experiências do município de Boiro e poder também criar campos de trabalho futuramente para que possamos efetivamente trocar um pouco daquilo que é a nossa alma identitária, a nossa cultura, mas também a nossa vivência e poder criar, sobretudo, linhas de trabalho que visem essencialmente e potencializar aquilo que de mais nobre existe nos nossos territórios. Tras a recepción institucional no Concello, a comitiva realizou tamén unha visita a dúas empresas da localidade vinculadas ao sector do mar, como é o caso da Cetaria Angelmar, onde coñeceron o proceso de depuración do marisco, e posteriormente a firma JJ Chicolino, para ver as distintas liñas de traballo que desenvolve esta empresa nas súas factorías para a produción de solucións para a acuicultura e a pesca. Ademais de Boiro, estes días a delegación caboverdiana visitará tamén outros concellos socios do Fondo Galego de Cooperación para coñecer boas prácticas no ámbito da agricultura, a gandería e a pesca. E o Pazo de Goiáns, en Boiro, acolleu a primeira das xornadas promovidas polo Consello da Cultura Galega. O obxectivo era analizar o acceso á cultura como un dereito en colaboración cos axentes culturais, entidades asociativas e institucións públicas. Dúcias de representantes da cultura na provincia deronse cita esta mañá en Boiro no encontro promovido polo Consello da Cultura Galega en colaboración coa Deputación da Coruña. O obxectivo da xornada era abordar o acceso á cultura como un dereito de toda a cidadanía. O noso lema, o eslogan, de alguma forma é a cultura é un dereito, non? E creemos un pouco que todas e todas debemos opinar, debemos formar parte de que tipo de cultura facemos, de que cultura estamos a facer, incluso saber e avaliar se estamos facendo a cultura que queremos facer e se está chegando a todo o mundo, porque esa é a nosa intención como ente provincial. Tivo lugar no Pazo de Goiáns, un dos polos culturais máis dinámicos non só de Boiro, senón de toda a comarca, que acolle de máis numerosas iniciativas relacionadas co asociacionismo. É un orgullo albergar neste Pazo de Goiáns o Consello da Cultura Galega, para nós é un honor, e a verdade é que este Pazo representa tamén a cultura e a participación. O novo marco legislativo coa recente creación da Dirección Xeral de Dereitos Culturais pretende garantir unha participación activa da cidadanía na cultura, non só a hora de consumila, senón tamén de producila. É un pouco co gallo do Plan de Dereitos Culturais de carácter estatal máis coa Lei de Accesibilidade de carácter autonómico, criamos a necesidade de tomar o pulso da accesibilidade na cultura no territorio, que mellor forma que facelo con sesións de recollidas ao longo de todo o territorio das 4 provincias. Ademais do debate, no que recolleron as inquedanzas dos distintos axentes culturais, a xornada serviu para analizar algúns casos prácticos de proxectos culturais promovidos polo tecido asociativo, como o Feirón Mariñeiro de Rianxo ou Escora Danza. Vamos a presentar 6 proxectos marcados precisamente pola participación cidadá. Un é o Feirón Mariñeiro de Rianxo, tamén está aquí a xente da Dorna, que é un gran evento na comarca que se caracteriza precisamente pola participación cidadá, é unha actividade feita pola cidadanía, pero despois está o Castelo Conta, que é un festival que dirixe Xosé Antonio Touriñán, que está aquí presente hoxe tamén. Tamén está Contos do Mar, que é unha actividade ben bonita que recolle nos obradoiros de memoria as historias de vida das mulleres maiores que despois se convirten en audioguías para contarlle aos turistas a historia da Costa da Morte a través das vidas destas mulleres. Tamén está o Pasabodegas de Vedra, que é unha actividade de música tradicional tamén amplamente participada. Todos os proxectos son caracterizados pola participación cidadá. Esta é a primeira das 4 xornadas que se desenvolverán en toda Galicia, unha en cada provincia, e que concluirán en outono cun encontro final para expoñer as conclusións. E unha vintena de mozos participa en Lousame nun curso de monitor de ocio e tempo libre homologado pola Xunta e organizado polo Concello. A actividade desenvolverase durante as vindeiras fins de semana ata abril. Consta dunha duración de 350 horas lectivas repartidas en 200 teóricas e 150 prácticas. O curso, que está sendo impartido pola Escola de Tempo Libre, permitirá aos participantes poder recibir un título homologado que os capacita para deseñar, programar, poñer en práctica e avaliar actividades pro tempo libre e sociocultural orientadas tanto á infancia e á mocidade como ás persoas maiores ou con necesidades especiais.
A segunda edición do programa Máis Música, impulsado pola Deputación de Pontevedra, suma case 80 actuacións musicais en galego en 59 concellos da provincia. Esta mañá presentouse no Pazo Provincial o detalle desta programación ante alcaldes e alcaldesas e integrantes da industria musical galega. A principal novidade deste ano é a súa dotación económica, que medra en 100.000 euros con respecto á primeira edición, para situarse nos 700.000. Trátase dun incremento de case un 40%. Ademais, agora os concellos tamén teñen a oportunidade de solicitar ata 2 actuacións, cando o ano pasado só podían programar unha, sempre que o caché dos artistas non supere o máximo de 15.000 euros. No acto, o presidente provincial salientou, voy a repetirlo, que isto va ás redes sociales. E o proporcionar grandes servicios á poboación tamén vai na cultura. E a cultura para nós é clave. E tamén é clave chegar a cada recuncho da provincia. Vívase onde se viva. E esa é unha das premisas que temos na Diputación. E outra que o podedes percibir, e aos feitos me podo remitir tamén, é a descentralización. Non queremos que, falo de cultura, pero é aplicable a outros ámbitos da Diputación, que os eventos culturais, a toma en contacto da cultura, pois se ciña aos ámbitos máis urbanos da provincia. Non, queremos que vaya a todos os lados. A Coral Xuntanza de Meis vai actuar en Lanzarote. Coincidindo co seu 30 aniversario, a formación ofrecerá unha actuación este vindeiro sábado en Puerto del Carmen, grazas a un intercambio cultural cunha agrupación musical canaria que próximamente vai visitar Meis. Para a ocasión, a Coral Xuntanza está a preparar un completo repertorio con temas galegos e mesmo unha adaptación dunha popular canción canaria. Os membros da Coral Xuntanza de Meis andan estes días preparando as maletas. O sábado actúan en Puerto del Carmen, na illa de Lanzarote. Iremos a cantar alá o primeiro día e despois tamén aproveitaremos, porque somos unha coral moi viaxeira, que nos gusta facer familia desa maneira, e aproveitaremos para estar ali 3 ou 4 días máis. Este concerto é posible grazas a un intercambio cultural cunha formación musical canaria que despois vai vir a actuar a Meis. Contactamos cunha coral de Arrecife, a Coral San Ginés, e dixéronos que sí, que encantados, que nos recibían alá, sempre cando nos o recibiramos eles aquí, porque, bueno, a nos tiranos Canarias, pero eles tirarles Galicia tamén. Para a ocasión, a agrupación meisina está a preparar unha completa escolma musical ata cunha chiscadela ás Illas Canarias. Fixemos unha selección de cancións un poquinho, bueno, collendo un poquinho de todo, por suposto vamos a levar temas galegos, incluso vamos a estrenar unha canción, un tema típico canario, que se chama Parranda. Vamos a pasar un poquinho por todos os puntos, cantaremos incluso en inglés, facemos algo tamén de Disney, el ciclo de la vida, etc. Bueno, un concerto un poquinho variado. Esta é a primeira vez que actúan en Canarias, pero ao longo da súa traxectoria xa teñen ofrecido concertos noutros puntos de España e Portugal, e mesmo foron a Argentina. Esta mañá a alcaldesa salientaba que Xuntanza está a levar o nome de Meis por todo o mundo. A Coral Xuntanza de Meis é un dos grupos do noso concello que leva o nombre de Meis pois alá onde van, e ademais o fan dunha forma moi activa, porque cando non están en Portugal están en outra provincia, e cando non en concellos de todo Galicia, e a verdade é que para o concello de Meis é un orgullo que ter unha coral así, con unha composición ademais moi grande, moitas persoas conforman esta coral, e a verdade é que estamos moi orgullosos e orgullosas do seu traballo. Este concerto é moi especial para a formación porque neste ano conmemoran o seu 30 aniversario. Hoxe xa adiantaron que están a preparar un acto coa banda da Bertula, que neste 2025 celebra os seus 50 anos de vida. Como a banda da Bertula este ano cumpleu 50 anos e nos cumplimos 30, queremos facer un concerto conxunto, as dúas agrupacións, porque sempre tuvemos moi boa relación entre nós, e xa fixemos algún concerto xuntos, pero este ano queremos repetir con outro concerto banda coral. Para esta actuación aínda non hai data, pero na coral avanzan outra que xa teñen na súa axenda. Será o vindeiro 31 de maio en Meis, cando Xuntanza será anfitrioa dun encontro musical no que participarán varias corais. A parroquia ribeirense da Guiño xa conta cunha nova comisión de festas. Tras a dimisión da anterior directiva, un equipo de máis de 20 persoas liderado por Julio Abraldes colleu as rendas da entidade. A primeira das actividades que desenvolverá será a Festa da Xuventude o vindeiro 23 de maio.
A celebración das festas do Carme de Aguiño está garantida. Tras a dimisión en bloque da anterior comisión de festas polas dificultades á hora de tramitar os permisos, un grupo de veciños veñen de tomar o relevo. Non son novos, posto que xa asumiran as rendas da entidade hai máis dunha década. Surgironme unhas inquietudes que eu non podía permitir que Aguiño quedara sin festa do Carme. Cal foi a sorpresa? Que chamo a xente que estuvo comigo na comisión de festas hai 14 anos e chamín a 20 e viñeron das a 9 porque un había fallecido e lógicamente non podía vir. Foi tremendo, aparte a xente fora deses 24 que somos xa, pois hai como 10 ou 12 persoas máis que están dispostas a colaborar. Dende o Concello de Ribeira quixeron agradecer a gran implicación da veciñanza de Aguiño, así como o labor da comisión saínte. Corríamos el riesgo de que Aguiño no tuviera esas festas do Carmen, esas fiestas tan queridas por todos los vecinos y vecinas de nuestra parroquia. Bueno, pues ahí estaba otra vez el pueblo de Aguiño unido y en cuestión, yo no sé, Julio, si decir horas, días, se movilizó. As gracias á comisión que sale de Aguiño que, como ben dice o meu compañeiro de goberno Vicente Mariño, fixo un traballo hasta de agora moi bo, non podemos decir nada en contra deles. Aínda que as festas do Carme constitúen o evento principal, os membros da comisión están a traballar xa arreo noutras actividades para recadar fondos. O próximo 23 de maio levarán ata Aguiño unha das orquestras máis demandadas, así como 2 DJs, no marco da Festa da Xuventude. Por parte de mi empresa traemos el combo dominicano al completo y después tenemos un festival de DJs con 2 cabezas de carteles bastante conocidos. Y nada, y esperar que todo sea del agrado de todo el mundo, que disfrute todo el mundo. Comezaron tamén coa venda de rifas coas que sortearán unha viaxe a Canarias. E Pontevedra volverá a exercer como epicentro da tecnoloxía aplicada ao deporte. Os días 2 e 3 de abril, a cidade acolle a 5ª edición do Galicia Sport Congress, unha cita na que se presentan os avances máis actuais e prometedores neste eido. Celebrarase na Facultade de Ciencias da Educación e do Deporte. Dunha banda, Pontevedra, eu creo que cada vez está máis cerca de ser considerada a cidade do deporte, non? Temos experiencia na organización de eventos internacionais, temos experiencia en traballar o deporte de base e mesmo estamos traballando en fomentar a actividade física. Pero hai outra pata que tamén nos gusta falar, que é a capacidade que ten o deporte para xerar benestar, que é obvio, pero tamén para xerar benestar económico. E para afondar nestas cuestións, nos parece que é básico atender a formación favorecendo o contacto pois con empresas, con startups. Incrementando el número de startups, más de 40 startups, más de 50 ponentes, va a haber el espacio principal, bueno, el escenario principal que estará en la pista de atletismo de la facultad, un escenario paralelo donde se llevarán a cabo los clinics y después un showroom donde lo importante es que la gente pruebe tecnologías, federaciones, clubes, etcétera, y todos los curiosos del mundo del deporte también prueben esas tecnologías, hablen con las startups, haya inversores también que les interese contactar con esas startups y bueno, lo que se trata también es de generar negocio, de generar movimiento y de que Galicia, y en este caso Pontevedra, sea un referente, ¿no? Esta é unha das principais citas da programación, será o 2 de abril, ás 11 da mañá celebrarase a presentación oficial da aceleradora do deporte de Galicia, a Business Factory Sport, impulsada polo clúster galego do deporte e do benestar. O congreso comezará o día 1 cunha xornada online con hubs empresariais internacionais de Asia, Europa e Latinoamérica. A segunda e terceira xornada xa serán presenciais con clinics, mesas redondas, relatorios e un showroom con 20 stands de empresas que amosarán as últimas novidades en tecnoloxías do mundo do deporte. Pois así rematamos, señores. A actualidade continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais, como sempre. Graciñas por estaren aí.